la 45 subida chantada, gracias aquí a las autoridades, a Manuel Alcalde. Todos os afeccionados ao automobilismo agardan con ansia a chegada da fin de semana. A subida chantada regresa ao Campeonato de España de montaña e contará con 72 pilotos inscritos, 22 deles de fora da nosa comunidade. Esta mañá a Praza do Cantón albergaba a presentación oficial deste gran evento que unha vez máis sustentarán as estradas das Ribeiras Chantadinas, organizada dende hai 45 anos pola Escudería Chantada. 2 coches de talleres ao convento serviron de mostra do que nos agardará esta fin de semana. Entendemos que este evento que vamos a hacer este fin de semana es muy importante para Chantada, ya es a lo largo de muchos años porque es la 45 edición y a su vez el motivo de que vuelve a ser Campeonato de España pues es un motivo muy importante, dado de que muchos pilotos vienen de fuera y hay mucha gente de Galicia que también participa. La hostelería está muy llena, todos los hoteles alrededores, hasta Monforte, Orense, toda la zona está toda ocupada, toda la hostelería, y eso pues bueno, es un detalle muy importante porque vemos que la subida chantada tiene un tirón muy importante y es lo que queremos nosotros, que genere un evento que genere dinero económico para quedar en el pueblo. Yo no tengo más que decir, invitar a todo el mundo para que asista a la subida chantada, que yo creo que va a haber un espectáculo muy bonito, y seguir luchando con la ayuda que lógicamente, como dijimos antes, la parte de la Diputación, del Concello de Chantada, de la Xunta que colabora y los patrocinadores, pues seguir con la prueba, salir lo máis bonita que poda salir. A proba desenvolverase o sábado pola tarde e domingo pola mañá. O venres o parque pechado estará xa na rúa Xoán 23 e os adestramentos oficiais terán lugar xa o sábado a partir da 1 da tarde. O rexedor chantadino pediu encarecidamente o cuidado do medio e dos viñedos por parte do público nunha etapa sensible. Chamamos a esa responsabilidade tamén neste momento, cando estén ali o sábado e o domingo presenciando a subida chantada, que sean absolutamente respetuosos cas viñas. Hai que agradecerlles eso, non? Van a selo porque, indudablemente, a cultura deste pobo tamén vai en consonancia ca de outros e vai millorando progresivamente, a Dios gracias, non? Pero, en todo caso, esta subida celébrase porque hai unha xente que ven traballando desde fai época inmemorial, como é Alfonso, Castro, Ramiro e outros amigos que están aí na escudería, que probablemente se non foran eles, o mellor había outros, non, pero se non fora eles, pois non habría subida chantada. Isto é un evento que é difícil telo desde unha administración, porque prácticamente, polo que vexo, Alfonso e outros compañeros dele están todo o ano traballando para que haxa o evento este da subida chantada. O Executivo Provincial é seu principal patrocinador cunha achega de 7.000 euros. A subida chantada manterá un ano máis o seu percorrido, invariable dende hai 26 anos, pola estrada Lugo 533 de Lalín a Gudiña e o novo tramo do corredor. Os participantes enfrontaránse aos 4,1 km deste treito cronometrado cunha pendente media do 7,5% ata a confluencia coa estrada chantada Monforte, onde comeza a parte máis rápida do percorrido e onde os pilotos poden chegar a rozar os 200 km/h. A subida a chantada para nós representa moito máis que un evento deportivo, que o é de primeiro nivel, como queda ademais demostrado este ano con esa inclusión de novo no Campeonato Nacional, pero a maiores deso é un revulsivo económico para a provincia, é un revulsivo tamén para potenciar o turismo e o coñecemento da Ribeira Sacra, que é un dos principais atractivos que temos na provincia de Lugo, sobre todo, como dixen antes, na zona sur, e sobre todo é algo que fai que nos sintamos orgullosos unha vez máis do que temos no sur da provincia. Este ano, na 45 edición, vamos a ter en Chantada pilotos de primeiro nivel, como ven acontecendo habitualmente, público numeroso e, sobre todo, imos a ter un aliado importante, que é o bon tempo, a paisaxe e a xente de Chantada, que, sen dúbida, son un dos principais aliados para que todos os eventos que aquí se celebran teñan éxito ao final.